Na man do director da entidade, Xoán España, a deputada provincial Ánxela Franco tivo ocasión de coñecer o resultado das obras de acondicionamento exterior do centro de Comoxo, que permitiron dotalo de total accesibilidade. Permiteu poñer ao centro pois ao 100% de funcionamento, non? Quedan pequenos flecos que pechar, pero bueno, con esta inversión que realizamos últimamente, pois quedou o centro perfectamente accesible, perfectamente dotado e perfectamente funcional. Esa é unha parte moi importante que ademais eu considero que, bueno, pois a colaboración da Deputación pois se consigue poñelo en funcionamento e dotalo de recursos para que a súa funcionalidade sea do 100%. Grazas á achega económica da Deputación da Coruña, próxima aos 200.000 euros, acometeuse tamén a instalación dun xerador para garantir o suministro de electricidade nas instalacións. Nesto, unha das partes é importante tamén destacar que para unhas melloras dun transformador, que é vergonzoso que sigamos mutilados polas enerxías que parecen ser o sector que manexa o noso país, novamente reivindicar unha tarifa eléctrica propia e unha tarifa de país que é increíble que co investimento, co esforzo, co traballo das entidades, pois estuvera capada a súa labor por non ter a suficiente capacidade eléctrica, non? E que ademais supoña un desembolso para eles como entidade que podría estar dándolle outras cousas que realmente lle competiran para facer o seu traballo. A achegada Deputación vén de sumarse ao esforzo económico doutras administracións e empresas que pretenden contribuir a que Amicos poida seguir a desenvolver o seu gran labor con todos os recursos posibles.